neste país un debate acerca un debate serio acerca do modelo ferroviario. Nunca sempre me dixeron que había que creer que o AVE era progreso, pero nunca se me explicou con datos o progreso que iba a traer a alta velocidade a Galicia ou ao Estado español. Nunca se me aportaron datos. Na ecuación que en teoría tiñamos que despexar para saber que modelos, si mercancías, si pasaxeiros, si altas velocidades, si tal, si tren convencional, nunca escoitei falar da análise da demanda, das alternativas, dos costes de oportunidade, dos efectos territoriais que teria o AVE, dos efectos ambientais. Nunca, nunca, neste país nos últimos 20 anos asistimos a un teatro patético sobre os prazos do AVE. Hai que creer no AVE por superstición, non por racionalidade. Nadie nos aporta datos de por que o AVE vai a ser beneficioso para Galicia ou non. Nunca. E asistimos a un teatro que ten moi pouca credibilidade fora. Aquí xa non o creemos, pero fora tampouco cree, señor Gómez Alonso. Esto dos prazos de 2014, a xente está perdida. Non nos cree. Non teñen credibilidade ninguna. Por tanto, a súa PNL é totalmente intrascendente. Non está indo ao cerne da cuestión. Vostedes, por lo tanto, non teñen credibilidade para vir aquí falar de prazos, porque, ademais, minten sistemáticamente, vostedes o saben. Utilizan o texeito propagandístico. Utilizan o texeito propagandístico e botanse balóns uns a outro. Mentiron tamén o tramo Santiago Ourense. Cando se inaugurou, eu non teño aquí fotos, pero sei que se dixo que era de alta velocidade o tramo Santiago Ourense. Era mentira. O tramo Santiago Ourense non tiña características nin ancho de vía, nin de medidas de seguridade de alta velocidade. E pasou o que pasou, debido ao cambiazo que se lle deu ao proxecto original, eliminando medidas de seguridade nese tramo. Así consta no auto do xuez Adraez. O cambio do RTMS, o ASFA, o cambio do ancho de vía. Por lo tanto, que está a pasar agora cos prazos? Ten alguna información que nos poida aportar acerca de por que non se van a cumprir unha vez máis os prazos? Isto é para corroborar algo, para tratar de presionar a Madrid para algo, sirve para algo instar a Madrid nestes momentos. Sabe algo vostede que nos non seipamos acerca dos prazos, señor Gómez Alonso? Hai alguna novidade? O modelo de alta velocidade para nós, decímolo claramente, ambiental, social, económicamente, é aberrante. É o modelo de despilfarro deste país. O Estado español é o primeiro en gasto de alta velocidade no mundo por habitante e por superficie. É o segundo en quilómetros totais detrás da China. Potenciou o AVE en detrimento do tren como elemento cohesionador socialmente e como mantenimiento do tren convencional a un coste grandísimo. Falaba dos costes de oportunidade. Os 50.000 millóns que aproximadamente levanse invertido no tren de alta velocidade, que se podería facer con ese dinheiro fomentando un tren sostible, fomentando o conhecemento e investigación, en vez de darle dinheiro ás grandes constructoras que evidentemente agora utilizaron este campo de ensayo para facer negocio en Arabia Saudí e en Brasil? Nos estamos en contra deste modelo porque tampouco é compatible, como decía vostede, ca media e ca corta distancia. Non é compatible. Isto implica o desmantelamento da media distancia. Perdón, sí, acabo agora. Da media distancia de cercanías. É incompatible económicamente, incompatible con a propia infraestructura. Por lo tanto, eso sí, nos, na nosa enmenda, sí que decimos que o que está empezado, o que está casi rematado, hai que rematarlo. E hai que rematarlo garantizando as medidas de seguridad compatibles co que a alta velocidade. E que hai que volver ao proxecto original no tramo Santiago-Ourense antes do cambiazo que fixo o goberno socialista e que consolidou e non rectificou o Partido Popular. Non queremos proxectos fraudulentos, non queremos o modelo AVE, pero unha vez que xa está casi rematado, hai que rematado con todas as garantías. Por tanto, non só que queremos ir nestes debates, unha vez por toda seriedade, o debate dos prazos é engañar a xente, pura propaganda, señor Gómez Alonso. Aquí o que hai que debatir é se se utiliza ben o dinheiro público e se se saca rendabilidade social e non é simplemente negocio para as grandes empresas que despois financian en vez o Partido Popular. Moitas gracias.